A verdade é que cando falamos de seguridade privada, de vigilantes de seguridade privada, é verdade que pode levar gas pementas, sí, tamén, pero non nos oen facer. Sí que nos facemos unha pregunta, que é o que pode levar un vigilante de seguridade privada? Porque hai moitas cousas que damos por feito que non son así. Por exemplo, sempre se di que non poden ter pistola, e non é exactamente así, porque é verdade que non hai moitos que a teñan, pero hai os que poden ter, Claro, é que hai moitas dúbidas con respecto a esta figura, así que hoxe nos queremos resolvelas todas. Fomos ata aí ata un centro de formación destes profesionais e falamos co seu director, con Roberto Ollo, porque el explícanos pormenorizadamente que é o que empregan, que é o que utilizan estes vigilantes de seguridade privada e sobre todo como actúan no caso de ser necesario. Mirade. Un vigilante de seguridade privada é un profesional de seguridade que está acreditado polo Ministerio do Interior para desenvolver o seu traballo e que se forma previamente nun centro de formación. Para sacar o curso de vigilante de seguridade, eles teñen que vir aquí, fan un certificado de profesionalidade ou ben preparan o exame para examinarse na policía e para iso teñen que ter uns requisitos, non? Ten que ter máis de 18 anos, ten que carecer de antecedentes penais, ter a nacionalidade española e despois a maiores se fai un psicotécnico e fan unhas probas con nosotros. O material reglamentario para o vigilante de seguridade son os billetes que utilizan por se hai un problema grave con alguén para reducilo, sobre todo para protexelo. Pois tamén o que temos é a defensa, vale? Que é unha defensa semirríxida que mide 50 centímetros para o vigilante poder autoprotexerse ou protexer as persoas que en un momento determinado están en risco. Cando son servicios con arma, o revólver 38, este é un revólver que temos inutilizado. Cando son vigilantes de explosivos, aparte de facer a práctica de tiro co revólver do 38, utilicen a escopeta do 12. E cando traballan de escoltas, teñen outra arma asignada, que é a 9 mm para Velum. En determinados servicios tamén o que utilizamos son chalecos anticorte. Son distintos aos chalecos antibala. O chaleco anticorte o que intenta é que non se produzcan apuñalamentos e que non se produzcan cortes. Os vigilantes de seguridade, dependendo dos servizos onde están, teñen que facer uns cursos específicos de formación. Algúns se desenvolven con arma e outros se desenvolven sin arma. Para traballar con arma teñen que ter licencia tipo C. E iso fano cun examen da Orde Civil. Hai moi poucos servicios con arma. Me parece que son un 3, un 4% dos servicios. Nos podemos traballar en moitos escenarios, pero nestes intres sí que temos algún escenario novedoso, como pode ser a Bioxen, a protección de mulleres, que en algunha comunidade autónoma, como no País Vasco, sí que están protegidas por escoltas de seguridade privada. Neste momento, neste país, non se pode traballar sin a seguridade privada. Non somos a terceira pata da seguridade do Estado. E nestes intres no país somos 120.000. E cando foi da pandemia, se demostrou a importancia do sector, porque o sector foi considerado un sector esencial. Nos consideramos que nun plazo moi breve necesitamos repoñer entre 30.000 e 40.000 vigilantes de seguridade, non? Polo tema da edade. Temos unha idade media de 55 anos no sector, non? Entón, é unha profesión con futuro, onde poden mellorar, onde poden ascender dentro da escala da seguridade privada de España.